Bueno, pues pois a paralización do que da, da negociación do protocolo de, de acoso eh, por parte do Sergas e a súa adaptación a normativa eh, vixente, non? En relación á unificación de, de toda a tipología de acoso nun solo documento, pois pues está a producir realmente eh, unhas serios problemas a nivel da afectación eh, da saúde das persoas traballadoras, non? Eh, cabe salientar cos últimos datos que temos eh, a nivel das, das áreas eh, sanitarias de registros feitos eh, de acoso, pois datan de maio do ano 2023, e vese claramente, entendemos xa que hai un, un sesgo, unha falta de transparencia nos datos, pero apreciase que hai unha infranotación, eh, infra, sí, infranotación, e das, das notificacións de acoso nas diferentes áreas sanitarias. Non? Incluso non se inclúe en ningún caso de acoso sexual cando somos conhecedoras de que sí houve un caso de acoso sexual eh, na unha área sanitaria sin ter a día de hoxe pois ningún tipo eh, de que información ao respecto, de se dou, eh, traslado que a Fiscalía, houve alguna apertura de, de, digamos, que expediente disciplinario, eh, etc. ¿no? Este fomento desta de cultura eh, laboral eh, negativa nos ergas pois pues está repercutindo a nivel de riscos eh, psicosociais, provocando un mal clima eh, laboral, e se están a producir hoxendía en día cousas eh, moi graves en materia de igualdade, e a pesar que se creou eh, un recentemente, en fai menos de seis meses, a creación dunha, dunha sección de, de igualdade, pois pues temos a día de hoxe unha xefa nesta sección que está totalmente ausente, sin intervir eh, literalmente pues, neste tipo de, de situacións, eh, incluso na última reunión que houve eh, do do 10 de maio da Comisión Técnica de Igualdade pois pues, a pesar de estar presente limitouse a presentarse e permanecer eh, calada e muda durante toda, durante toda a reunión